todos e todas. Vamos a empezar con este pleno extraordinario urxente e, como procede, pois temos que ratificar a urxencia da sesión. O motivo é, o que estábamos comentando agora do asunto número 4, temos que contestar á Xunta de Galicia sobre unhas obras na depuradora que temos compartido. Non, perdón. A urxencia da sesión é precisamente pola prórroga das OEs, que nos finaliza o contrato. Finaliza o contrato e temos que dicir acordar a primeira prórroga. Bueno, pero tamén temos de días para presentarnos, no, digo, hasta Semana Santa. Bueno, é máis perfecto. urxente isto. Vale. Pois, retomando a cuestión, o sea, como ustedes saben, temos no contrato a posibilidade de dúas prórrogas, pero de ano en ano. Son 2 anos, pero bueno, este tipo de asuntos están sujetos a moitas modificacións e tal. Entonces, o motivo da urxencia é comunicar a prórroga dese contrato. Estamos de acordo con... A segunda prórroga. A primeira. A primeira das dúas posibles. O segundo contrato. A primeira prórroga do contrato, sí. Bien, entonces... votamos a urgencia. Todos a favor da urgencia? Vale. Non está máis que día. Bien, o asunto número 2, a aprobación dos borradores das actas das sesións anteriores. Temos 2 actas, creo que chegou a todos a documentación. Algo que manifestar sobre as actas. Estamos todos de acordo? Denegar? Sí. Votamos votos a favor das actas. Bien, e o asunto número 3 é a aprobación da prórroga do contrato dos servizos deportivos e tempo libre de fer dos concellos de Valadoura e Alfoz. Como se explicaba fai un momentiño, este contrato ten a posibilidade de unha prórroga de 2 anos dividida en 2, é dicir, temos a posibilidade, corrígeme Sí. de devolvemos 2 anos a aprobar un ano e o ano que ven a outro prórroga. Pensamos que é máis adecuado a primeira prórroga, polos cambios que pode estar sujeto, que, bueno, xa ven ustedes como están as cousas en cuanto a precios, situacións, etc. Entonces, a proposta é de prorrogar un ano a ese contrato, porque además fainos falta polo tema das axudas, non poderíamos quedar que quedásemos agora en precario, pois perderíamos parte das axudas de deportes, non? Ben, abrimos ronda de palabra no Partido Popular. Sí, de acordo, parece mellor que señora anual que non vale se vou fazer totalmente de acordo. Nada. O Dibal? Sí, non teño nada por primeiro que... Un momento, non. Nada, non sei, tampouco teño nada que decir. Sí, a portavoz non Sí, así. nada, de acordo con a prórroga. Todas as clases que perden os pícaros en actividades extraescolares que non se recuperan nunca. Hoxe non hai clase, mañá non hai clase, pasado non hai clase. Pero non entendo, é a empresa que dice que non hai clase ou é porque non se Os pode? profesores. Bueno, eso hai que constatarlo. Pero as escolas deportivas. As escolas deportivas non, normalmente son por E os entrenamiento. meus van a patinaxe e a fútbol sala. Mitad dos días non hai entrenamiento, polo menos. Pero supoño que terán un solar, contrato. Pois si vai ao fútbol non hai fútbol, si tal non hai fútbol, si tal non hai patinaje, si hai exame non hai patinaje. Poñen a outra, digo eu, vamos. Bueno, o meu está no fútbol sala, Pero, teñen uns grupos de negocia, bueno, o concejal de deportes non lo sabe. Non máis. Falta de recuperar unha. Perdimos 2 e recuperou unha. A ver, Sí. o patinaje, perdimos 2 e recuperou unha. O de fútbol sí que non o vivo, pero aún así eu non o vivo. O de patinaje sí que sei, porque a nena operación. Por lo que teño entendido, supoño que cando non hai unha clase por algún motivo, se justifica o motivo polo que é, pois intentase recuperar. Porque non se está recuperando ningún. De patinaxe, Non, de fútbol, patinaxe queda alguna, de fútbol non se recuperou ningún. o de categoría, Piberón.
o tema COVID foi habendo, sabemos perfectamente que Pero falou porque o non grupo. pode escribir con ele. Exactamente. Bueno, a partir de agora, porque antes estaba prohibido. Bueno, pero A partir de agora sí. é para mí é igual un libro que o eucalipto con Sí, eucalipto. sí, e para mí tamén. Para mí tamén. Pero bueno, preguntarei logo porque non se recuperaron os... Bueno, as esas, en algunhas categorías Eu é que como funcionan, funcionan. funcionan con os grupos de WhatsApp, se non hai Sí, sí. suficientes menos para facer un entrenamento, evidentemente non se fai. Logo, hai poucos menos en algunhas categorías que se complementan cos outros, entonces agrupan un pouquiño, perdón, de todas formas, é importante manifestalo para que tomemos Suspendía se ou ben por mal tempo, ou ben por algún brote de COVID, ou ben por algún descarga. Sabemos o ben por grupos de WhatsApp. Uns, por exemplo, teñen un partido mañán e tiñan un entrenamento hoxe pola mañán, pero non había menos suficiente, entón suspendeuse o entrenamento. Pero a partir de agora non vai cumprir, eso non entendo perfectamente. Bien, pois, Preguntaremos o tema deste ano. si hai horas de recuperar, pues hai que recuperar, porque pagamos. Iso é o que me refiero eu. Pero pagar non se paga. Hoxe, por exemplo, non se paga. Semana Santa non se paga. Bueno, Semana Santa é Semana Santa, tampouco. Non, pero, por exemplo, hoxe non é festivo. Claro. Quero dicir, festivo, podes considerarlo Jueves Santo, Viernes Santo, tal. Hoxe non é Sí. festivo, e sería pagado ou non pagado? A ver, Non sei, eu non sei. Estou Normalmente preguntando, as non escolas estou preguntando deportivas- nada. os gimnasios encontros encerrados esta semana porque se cambiou o horario de vacacións. Ao mellor Van vinculadas ao horario escolar, sí. E entendo que vai por ese horario escolar. Entonces, Claro, Dase por era cerrado. o que entendía, por eso eu Claro. digo por suposto que hoxe non había porque non había colegio. Aparte de eso, Pero eso supuxemos. sí, pues é eso. Eso o que non sei é as se o escolas contrato está vinculado nutren a o eso. club de fútbol e se Sí, sí. fai un pouquiño de compaginar as dúas cousas para podermos ter categorías. Pero é que Non temos menos para si, todos. eu pregunto, si Julio, por exemplo, non pode estar en un sitio, sabes? Si está No. entrenando os caletes, pues que lle poñan outro para entrenar os riberos, quero dicir. Sí, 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 Aunque sí, se grava sí, aí, sí, O sí, tema sí, de sí, reforzar sí, os sí. menores, Porque pois iso é non se vai doblar, Sí, evidentemente. sí. Sí, sí, normalmente nas outras categorías xa vai xente do club de fútbol, que é Pero outra non historia digas, aparte da... esto, quero dicir, eu non podo estar en dos No, sitios, pero claro, no. manda outra persona, Sí, sí, sí. a miña opinión, si están pagando. Bien, o problema pode estar na categoría de viveros, non? Hai que mirar a ver se hai... E se hai... Dependendo de moitos entrenamientos, Si entrenan os que vai xogar, pues que manda, teñen máis entrenadores. ou ben por tempo, por mala climatología ou por o tema COVID, Pero, no, por un... suspenderonse moito que Pero non se iso da igual, recuperaron. aquí xa non nos mandamos nos E Julio. non se recuperaron. Pero falo dos outros. Sí, sí. Julio non pode, pues manda outro. Terá que Non buscar ten por que ser Julio para todo tamén. O a mí, quero dicir. Aí a coisa ten que Ten que organizarse. xogar, ten que levar a un, ten que levar a outro, ten que entrenar a un, ten que ir al costa, ten que ir a Ferreira, ten que ir a... Sí, sí. Non se vai dividir, ten que estar no gimnasio. E os fines O de depende da semana, personal. os fines de semana vai aos partidos cos pequenos. Efectivamente. E E no gimnasio tamén está e no sueldo vai, non é? Tantas No, horas sí, O para... horario fai... Ah, non ten. Bueno. Cuidado. No, pero eu non falo, eu non dixen por Julio, Non, a empresa terá que Eu penso que a reforzar o... empresa ten que responder reforzar en o- el personal. Sí, Ahora que reforzar a vigilancia cos nenos, ali non nos aí sabemos non... nada, Sabe, porque confío que xa te dixen que cumprían os ratios de tablet, entón, claro, cando non está obligado, que lle faz? Bien. Tomamos nota do tema porque vai un pouquinho do que é o efecto do... Perdón. Vai por Votamos entonces o tema da prórroga. Si votos a favor da prórroga, Pues tomamos- o sueldo gana e Só outra cousa. Decir que o acordo de hoxe hai que comunicarei, non farei o acordo e comunicarei hoxe mismo porque hai que comunicarlo con 2 meses de antelación a finalización do contrato que finaliza o día 17 de xuño. Entón, como coincide a Semana Santa, ten que facerse hoxe mismo, de acordo, para que chegue contento. Nada máis eso. Bien, pasamos entonces ao asunto número 4, que é a aprobación da conformidade co proxecto de obra e implantación dos sistemas de control e monitoraxe enerxética da edar da FOB. Bueno, como poden ver na documentación, son melloras que a Xunta propón para a depuradora que temos compartida con a FOB e nos pide un certificado acreditativo da adopción polo Pleno do Concello e
que debe facer constar o seguinte acordo, que prestar conformidade co proxecto de obra e implantación de sistemas de control de efluente e monitoraxe enerxética da área de Alfoz de Alfoz, a clave, etc. As obras proyectadas entregaránse ao Concello unha vez finalizadas e formarán parte do conxunto das instalacións da estación depuradora de aguas residuales de Alfoz. É unha boa inversión que fai a Xunta que nos evita a nosotros poder ter que facer eses gastos. A cuestión é prestar aprobación no pleno, que é a competencia neste caso a esa obra. Só faltaría que non tivésemos de acordo. Digo, só faltaría que non tivésemos de acordo, non? Venega. Sí, nosotros tamén. Sí. Entonces votamos votos a favor. E o asunto número 5 é a proposta de aprobación da proposta de cesión da pista de andadura do Concello de Voladura á Asociación Cabaleiros do Ouro. Hai unha asociación do mundo do cabalo que pideu ao Concello a cesión da pista de andadura. Non sei se o Concejal de Deportes quere falar sobre simplemente aclarar que é unha solución de aquí de Viños do Concello e tal e queren coller a pista para darlle uso, que estaba sin utilizar, é unha lástima que tiña sin utilizar, e bueno, que vinon para que se lle cedera, van facer por lo menos unha actividade ao ano, e bueno, como viste xa aí no convenio, se está en vistazo, pois xa ten máis ou menos todo o que van a percibir, o que teñen que facer, o que non teñen que facer. Recuperamos un pouco o espírito do convenio primeiro que se había feito. Prácticamente é o partido anterior. Temos que aclarar unha cuestión que é unha pregunta que fixo directamente a propia asociación sobre o seguro. Según me comenta a secretaría, non é que teñen que formalizar dúas pólizas, senón que a póliza de seguro ten que cubrir os daños que se faigan na instalación e tamén cubrir a propia actividade, excepto as actividades federadas que necesitan un seguro á parte, os daños que se poden facer a terceiros, simplemente. Porque ás veces pode ser, eles entendían que teñan que facer dúas pólizas, non? Dice, no apartado C dos dereitos obrigados da parte, formalizarse nas pólizas de seguro de todo riesgo para a cobertura dos danos que puidera sufrir o inmoble e, además, outra responsabilidade civil polos danos a terceiros derivados do estado de ocupación do inmoble, do funcionamento das instalacións e servicios e do desenvolvemento da actividade, con límite máximo de cobertura de 300.000 euros. É normal que se suele pedir para este tipo de cesións. E, bueno, eso, a ver si este grupo de xente pues, dá a utilidade que todos esperamos para esas instalacións e darle unha nova vida e poñalas a funcionar. Abrimos turnos de palabra. Partido Popular. Sí, en primeiro lugar, deixo unha buena aos concelleiro de Grado de Deportes por retomar esta pista de andadura. Esperemos que non se lles poña tantas trabas como se lles puxo aos anteriores para que se poida levantar. Parece unha idea estupenda porque temos unha pista aí que o señor alcalde deu por non poñer a andar, entonces a ver se polo menos ustedes a poñen a andar, pois eu dixo a buena nese aspecto. É que o alcalde ten unha vista de tiro, non vale para eso, non? Isto xa discutimos máis veces e non vale a pena retomalo agora. Agora hai xente, hai unha asociación que se queda. Tamén había antes, a tú foi poñer de pegas. O alcalde non lle puxo pegas. Non, puxo a Jesucristo. Eso está claro. Sempre que se cumpra a lei e todo vai ser bonita. Sí. Pero, vamos a ver, hai unha pista que está aí, as mellores de Galicia, e tú parada durante o tempo. Por iso eu, vou agora, por retomar o ese, por outras cousas podemos criticar. Nosotros damos as acreditadas posibles. Eles foron a iniciativa foi desde chavales, tampouco non vamos a... Xa levan máis dun ano traballando nese tema, os rapaces estes. Primeiro tiveron que formar a asociación e legalizarla. Por a nosa parte estamos totalmente. Benega? Eliseo. Eliseo. Eliseo Sí, que é pero o concejal de deportes. Que che te dé a palabra, dice Eduardo. Nada, non falo de Eduardo. No, bueno, a mí parece como o señor
xefe da oposición o señor Lamelas que é unha pena non tela abandonada e que é unha inversión que custou, como dicía María José, daquelas casi 100.000 euros. É unha pena que non ter funcionando. Agora apareceu a asociación e hai que dar un marxen de confianza, por eso facemos un convenio de 2 anos, prorrogable ano a ano. Según vai indo, pois poderá seguir prorrogando, se eles funcionan ben, como esperamos que se sexa. Mais ou menos, quen máis sabe disso é Eliseo, que foi quen falou con eles. Correctamente, falaste todo do programa e do caso. Olivar? Ben, a mí a idea parece moi boa si isto ao final consigue ser algo, porque da outra vez foi un fracaso, foi un montón de cartos metidos ali, tirados, máis de 100.000 euros, o de 100.000 euros quedase pequeno, porque despois houve que facer unha instalación eléctrica especial, íbamos a facer carreiras de noite, bueno, eso era, non va máis. Entonces, Anita, en que consiste a actividade que van facer? Ou non o teñen claro todavía, porque sí que teñen claro que necesitan 3.000 euros. Ou dos 3.000 euros, como surge? Porque hai unha subvención base xa de 3.000 euros. Vamos a facer un campeonato que vai puntuar o campeonato galego da Andadura. Entón, claro, necesitan entre seguro e premios e tal, da outra vez xa fora similar a cuantía, se non recordo. Eu non recordo, xa da outra vez prefiro non recordar. Non se variou moito daquela a hoxe. E pasaron uns cuantos anos. Eu daquela prefiero non recordar porque aquilo despois quedou todo abandonado e iba a ser... A cuantía igual, é sería para premios e para seguro. Sí. De unha actividade que van a facer, creo que, se non recordo mal, no de xunio ou julio. Vale. Van a facer, vale? E vais a asegurar que non exista maltrato animal como pasou na última actividade. Procuraremos que Claro, porque na última actividade ver a aquel señor dándolle golpes ao cabalo como un tolo, eu sigo recordando e quedoume grabado, o sea, o cabalo andaba ou mataba, non quedaba outra, o cabalo por todos os lados, caía de agua por todos os lados e aquel señor era como tal, eu recordo todavía. Bueno, eu voulle expoñer o meu voto de confianza, da outra vez unha única persona que voteu en contra da pista de Andadura, criticóuseme moito, incluso cando salín dixóseme que eu estaba en contra deste pueblo, que non quería o progreso deste pueblo, que a pista de Andadura era o futuro, que iban a visitarnos moita xente pola pista de Andadura. Despois explicóuseme que se non se utilizaba máis era porque o peralte dunha curva non estaba ben calculado, entonces que, o sea, explicouseme moitas cousas. Eu espero que realmente esta asociación teña ganas de traballar, e que empleo os 3.000 euros, e que faiga algo, e que polo menos aquelo este decente. E que aquelo, porque dá pena velo, e realmente o que eu dixen no seu momento foi a realidade, que era non temos que queramos maquillalo como queramos maquillar, que se utilizou 2 anos. Bueno, agora non dá pena velo, porque verdadeiramente cando as brigadas do mundo do forestales non podían ir ao monte porque había caza, pois foron limpar ali, eles traballaron. Por 100.000 euros limpamos mitad do Valadouro. Quero dicir, tú eres moi consciente de que co que costou a pista de Andadura limpianse moitas hectáreas de cunetas ou do que seña. Entonces, ahora está limpio. Bueno, gracias a Dios, ou gracias ás brigadas. Pero bueno, vamos a darlles un voto de confianza e esperamos que salgan adiante e que polo menos teñan ánimos para seguir, que non seña outra vez fundo. E non se lle poñan trabas, como dice Pepe, para que eles poidan salir para adiante, porque se o queren facer e despois tamén estamos diario poñéndolles trabas, tampouco logramos nada. Eu supoño que Eliseo poñerá todo da súa parte para que non haxa trabas e que salgan para se cumpra a legalidade, pois claro. Home, claro, sí, e con seguros e todo eso. Claro, non se pode facer, pois Claro, non se pode facer, non se pode facer. Claro, eu eso espero. Poñer trabas porque si, non. Por encima da lei non se vai pasar. Non. Ao contrario. Ao contrario, facilitar esas cousas para que non se desanime. Porque eu penso que tamén da outra vez houve aí un componente de desánimo.
Supoño, porque coa euforia de facela despois foi todo mal. Eu supoño que sería tamén un componente de desastre. Bueno, pues esperemos que todo nos salga moi ben. Eu estou de acordo tamén con que isto funcione, espero que cumplan co establecido todo no convenio. Ok. Pasamos a votación entonces. Votos a favor? Non sei, perdón, pero non. Bien, pues con esto vamos por finalizado o pleno. Moitas gracias a todos.